Neste barrio de Renza, en Vilaxoán, tivo lugar a pasada madrugada un asalto a unha vivenda máis propio dunha película que dá normalidade coa que se vive nesta zona de Vilagarcía. Preto das 2 da madrugada, un grupo, ao parecer de 4 encapuchados, entraron nunha casa derribando a porta e retiveron as 3 persoas que dormían no fogar. Os atracadores dirixíronse ao dormitorio principal e ataron ao matrimonio. O pesadelo para esta familia durou preto de 2 horas, tempo no que os asaltantes estiveron golpeando ao dono da casa ata que este confesou onde tiña escondidos os cartos e as xoias. Ao parecer, o bote que puideron levar os ladróns supera os 20.000 euros. Parte desa cantidade, supostamente, proviña dun negocio que o propietario fixera recentemente. Unha vez rematado o asalto, os vilagarciáns chamaron á policía e o home foi trasladado ao hospital para ser atendido polos golpes recibidos. Xa dado de alta, presentou declaración na comisaría de Vilagarcía. Agora é a Policía Nacional quen se está a facer cargo da investigación. Os veciños da zona non quixeron facer declaracións, pero aseguraron, fora de cámaras, que nin escoitaron nin viron nada. Tamén advertiron que o seu barrio é un lugar seguro no que nunca vivirán ningún suceso como este.